unha sesión de control bastante lamentable que confirmaba o que xa intentábamos imaginarnos onte coa comparecencia do conselleiro e que o presidente do goberno non ten ningún tipo de escrúpulo e como trasladamos xa na comparecencia de prensa que dimos cando coñecimos a imputación, consideramos que este señor non é apto xa para gobernar a Xunta de Galicia. É normal que a xente está enfadada, é o mínimo que pode estar despois de atender unha comparecencia como a de hoxe, na que se utilizou políticamente un asunto que é gravísimo e que ademais é bastante sensible para, pues, digamos, botarlle en cara a oposición, non sei, as súas políticas, e un pouco máis do mesmo de facer oposición a oposición, non? Estamos falando dun asunto moi grave, dunha acusación que ademais computa a primeira imputación de cargos dunha administración pública polos recortes, neste caso en materia de sanidade, e este señor, o señor candidato Núñez Feijóo, pois trata isto como se fora un asunto de xogar o eti máis e un asunto político e desprezando unha vez máis as persoas, en este caso as familias e as afectados e afectadas de hepatite C, que teñen que sufrir unha vez máis o escarnio dun presidente que non ten ningún tipo de sensibilidade e dá a medida da súa baixa catadura moral neste caso. A marxe deste asunto, como afrontou a señal que a